Esta terceira vitrina está dedicada á demolición da Ponte Nova, un dos bens patrimoniais perdidos máis importantes de Betanzos. Para aproximarnos á historia destructiva deste ben, seleccionamos o proxecto de demolición conservado no Arquivo do Reino de Galicia. A través dos planos podemos coñecer incluso a súa fisionomía arquitectónica e tamén aportamos un estudo que no contexto no que se demoleu a ponte entre 1965, que comenzaron os primeiros estudos, e 1971, cando se conclúen, pois contribuiu a coñecer como sería para a posterioridade, como sería esa ponte o enxeñeiro Fernando Urdorre Casado nun artigo que escribiu para a revista Fornida da Coruña e que acompañou un debuxo do seu alzado.